Boa tarde a todas e a todos. Escoítase? Sí. Sí. Sigue así, así forte. Ya sabes, sí. Bueno, Alejandro Rodríguez Gutiérrez, Alex Pasanizares, é de Pardollán, non? Unha aldeíña preciosa de Rubián, na fronteira co Bierzo, co Carcel, con Paco Macías, é dicir, que dunha zona tremendamente, digamos, un territorio moi relacionado coa guerra, tremendamente, Ricardo Silva, Pardollán. Ben, e é doutor en Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela e está debruçado desde hai máis de unha década, desde principios do século XX, sobre o devalar da resistencia armada no noroeste da Península Ibérica. Temática sobre a que ten numerosas publicacións. Forma parte tamén do Espuni Labrego, un colectivo de investigación sobre a arqueoloxía do campesiñado galego do pasado, máis visto dentro do presente, reivindicando a súa tradición, a súa modernidade e tamén a súa resistencia, tal como di a súa página web. Participou Alejandro nos magníficos traballos que o Espuni Labrego ten levado a cabo sobre o devalar da coñecida cidade da Selva de Casallo, territorio onde, como sabedes, moitos e moitas de vós, nacerá a Federación de Guerrillas de León, Galicia. Hai poucos meses, Alejandro presentou en Compostela con éxito a súa tese de doutoramento titulada Guerrilla y antifascismo en la Europa de los años 40, la Federación de Guerrillas de León, Galicia y el Ejército Guerrillero de Galicia 1939-1951, na que desenvolve unha visión de conxunto da resistencia armada no noroeste peninsular, algo que se botaba de menos na Galiza dende o canónico libro de Hartmut Heine, publicado no ano 1980, é dicir, hai 44 anos, e tenemos ocasión de comentar algún aspecto desta tese no coloquio, por lo que non me estendo máis, e cedo a palabra a Alejandro Alves. Bueno, pois moi boas tardes a todas e a todos. Os historiadores sempre somos os máis aburridos do mundo. Isto é un feito científico demostrado. Entón vou tentar ser un pouco ameno, máis ou menos, vendo as imaxes, vendo a presentación, e vou tentar facer o relato falando case de memoria, por lo que seguramente alguna cousa quedará no tintero. Non podo comezar de outra maneira que agradecendo a xente dos Torgueiros, agradecendo a xente de Amigos da República, especialmente a David, a Dionisio e a Lola polo convite. Ainda que levo xa uns cantos anos traballando sobre todo este tema, hoxe foi a primeira vez que fun a Sernande. Levo toda a semana cuns nervios moi grandes. Foi case como a primeira vez que fun a Casallo, e digo de verdade. Eu a primeira vez que cheguei a Casallo e fomos os chozos da guerrilla, acabei chorando. Hoxe non foi así, pero bueno, acercouse. Como decía, xa vichedes que cambiei o título da charla, tiña a resistencia antifranquista dende Portugal, pero quixen cambiarlo agora a última hora e poñerlle como é a resistencia antifascista dende Portugal. Falar un pouco das orixes da Federación de Guerrillas e dun exilio fracasado que foi o que deu pé a esa federación. Pero por onde temos que comezar, como sempre, é polo principio. As orixes de todo este proceso que vai rematar moito tempo despois, coa creación da Federación de Guerrillas de León, Galicia, nas peñas de Ferradillo, moi cerquita de Ponferrada, e que é a foto que vedes na presentación. Esas orixes, ese comezo, ten un punto iniciático clave, o 18 de xullo de 1936. E todos os feitos que se van a desencamiñar como consecuencia dese día e deses días.
O golpe de Estado e o triunfo do golpe de Estado moi rapidamente na maior parte do territorio. E falo do territorio porque eu son de Pardollán, as miñas orixes son de Pardollán, pero realmente son de Ponferrada, vivo en Ponferrada. Forma parte do mesmo territorio do que estou a falar, non temos fronteiras reais. Como digo, todo ese proceso que culmina co triunfo dos militares golpistas en torno ao 20-21 de xullo do 36 vai desencaminar algúns feitos claves, non? O primeiro foi un proceso de violencia moi enraizado, xa presente nos plans dos militares dende tempo antes do golpe, unha violencia tanto paralegal como legalizada, non? Que vai ser o obxectivo que tiña esa violencia non era outra que xerar o medo e o silencio entre a sociedade e consentir, gañar o consentimento da sociedade en base a ese medo e a esa violencia. Pero esa xeración de medo, esa xeración de violencia imposta polas armas, o que vai provocar vai ser realmente outra cousa máis, non? Como digo, todo desencamiña, vai un detrás de outro. O que vai provocar é un proceso de fuga e de ocultación, non? Ese proceso de fuga vai ter varias vías. Nesta zona do noroeste, xa me refiro máis ou menos á zona do Bierzo, Valdeorras, que é onde vai asentarse o núcleo de que foi a primeira guerrilla, a primeira organización guerrilleira. Ese proceso vai a ter varias vías, non? Coñecemos moi ben a xente que se escondeu nos seus domicilios, non? Os topos, coñecemos a xente que se botou ao monte, pero tamén hai que ter en conta, é moi importante o papel que xoga este listado de xente que temos na imaxe, a xente que vai a sair cara ao norte, cara a Asturias e ao norte de León, non? E vai combatir no frente norte, no exército republicano vai combatir. Voltaremos a eles despois. Outro punto central da fuga, do proceso de fuga, vai ser o norte de Portugal. Nesta zona, sabedelo moi ben, moito mellor camiño. Toda esta zona, xa dende o mesmo momento en que triunfa o golpe de Estado, vai ser un goteo constante de xente, de persoas que acaban por chegar e por refuxiarse no norte de Portugal. Podíamos falar do epicentro de Sernande, non? Como lugar case simbólico deste proceso. Que vai ocurrir ca xente que está refuxiadas nas montañas? Este é o proceso no que imos centrar todo o discurso, non? Hai que separalos, hai que ver quen son cada un, hai que ver cales son as motivacións que teñen cada un, porque hai xente moi diversa, non? Temos moi claro un deses grupos que son os fuxidos ideolóxicos, non? Xente que xa ten unha base, pois falábamos deles agora, xente que estaba sindicada, xente que estaba en organizacións políticas, xente que estaba nas corporacións municipais, etc. Esta xente temos moi clara cal é a súa motivación, non? Para botarse ao monte. Pero tamén temos outros que tamén teñen que ver co medo, pero neste caso non co medo directo da violencia que foran a sufrir, senón co medo a propia guerra. Unha vez que o exército sublevado vai mobilizando as quintas, vai mobilizando a xente para formar parte do exército, van a xurdir moitos outros fuxidos. E son fuxidos por medo, non só estes, non? Pero son os máis numerosos. Estes outros fuxidos con medo, os separamos un pouco porque na maior parte dos casos non se van a ver envoltos nas seguintes procesos. Por qué? Porque a medida que a guerra vai avanzando, o fin da guerra vai chegando, van desaparecer na súa maior parte, non? A maioría deles van a desaparecer do monte, pero formaron parte destes primeiros fuxidos. E hai outro que decía que íbamos a retornar a él, que son os fuxidos retornados. Eu lle chamo retornados porque ademais me parece unha forma simbólica de chamarlles, non? De onde retornan? Pois retornan do frente norte. Como dicía, chegou moita xente de toda a provincia de Lugo, de toda a provincia de Ourense, da zona do Bierzo, incluso moita xente de Pontevedra, da Coruña, chegou ao frente norte a combatir, pero unha parte deles retornou ás súas zonas de orixe.
Por exemplo, este proceso non o temos na zona de Pontevedra ou non o temos na zona da Coruña, pero sí o temos en Ourense e no Bierzo. En esta zona especialmente activo, digamos. Estes fuxidos retornados o que van facer é, unha vez que voltan da fronte, volven a irse ao monte. Volven a estar no monte e se xuntan con eses primeiros fuxidos ideolóxicos que xa estaban dentro do mesmo días despois do triunfo do golpe de Estado. Esta vai a ser a gran base dos primeiros grupos, non? Cando xa a resistencia vai a dar un paso máis adiante. E na confluencia destes grupos, destes primeiros fuxidos ideolóxicos e destes outros fuxidos retornados, vas a establecer xa no ano 38, o temos moi ben documentado, nesa bisbarra do Bierzo, Valdeorras e Lugo, vas a establecer a presencia de moitos grupos que, como dicía, non teñen fronteiras, non? Aí vedes algúns moi concretos que son 9 grupos xa establecidos a finais do ano 38, pero realmente estamos a falar de máis ou menos 20 grupos asentados neste territorio que van a dar paso despois á federación. Centrámonos, como dicía, nestes 9 grupos porque son eses 9 grupos os que temos unha referencia documental boísima. E aquí quero empezar a falar de algunha persoa, non? Un deses fuxidos asentado no grupo de Arnado e tamén asentado e utilizando a zona fronteiriza e a aldea de Sernande como punto de refuxio foi Ramiro Losada. Ramiro Losada era un concelleiro do Concello de Rubiá, afiliado ao Partido Comunista, seguramente o Partido Galeguista, despois senón Félix que me poda corrixir, o Partido Comunista, e Ramiro Losada consigue sair como enviado destes grupos, destes 9 grupos que xa teñen e manteñen uns certos contactos a través de Sernande, consigue sair en barco dende Porto e chegar a Barcelona todavía republicana. E ali informa o Partido Comunista, fai un informe de 5 ou 6 páxinas, máis ou menos, falando de todos estes grupos, quen os compón, que persoas forman parte deles, onde teñen os contactos, que fan, que non fan, etc. El xa nos fala de que son grupos máis ou menos estables. Máis ou menos estables, pero realmente nestes momentos Dionisio sabe o ben cos traballos que fixeron ca primeira resistencia son grupos moi variables que cambian cada moi pouco tempo e cambian lóxicamente por mor da represión e por mor de outra cousa que teríamos que investigar moito máis como son as presentacións, por que se presentan estes grupos as novas, entre comiñas, novas autoridades, se realmente precisan combatilas e saben cal vai a ser o seu final. Xa teñen unha forma de guerrilla porque xa teñen tamén mandos máis ou menos estables, pero o seu obxectivo fundamental é o da resistencia subsistindo, non unha resistencia directa contra o réxime, non unha resistencia directa nese momento case contra os militares sublevados, senón subsistir. Vamos a manternos no espazo, vamos a manternos aquí e vamos a ver pouco a pouco que acontece. Claro, isto foi unha das mellores leccións que me deu un profesor da facultade que me dixo: nos témolo claro, nos sabemos o final da historia, pero esta xente non o sabía, o iba vendo pouco a pouco. O que fan fundamentalmente son accións económicas, como digo, para subsistir, para poder comprar e mercar a comida ou a roupa o que lle fixera falta, non? E tamén fan outra cousa moi importante e moi interesante de estudar dende o punto de vista da violencia. Comezan a xerar violencia tamén, evidentemente, e comezan a facer actos que eles consideran como de venganza contra os falanxistas, fundamentalmente, das súas propias aldeas que habían sido os perpetradores dos asasinatos no mes de xullo do 36, sobre todo ata decembro do 36, pero despois moito máis adiante. E aquí vamos a facer un pequeno salto. E vamos a facer un pequeno salto ata decembro de 1939, porque aquí vais a producir outro feito clave.
Víramos, como dicía, Ramiro Losada xaneiro do 39 e agora nos vamos a finais dese ano 1939. O último día de decembro do 39, o último día do ano, chega a Sernande un primeiro grupo de asturianos, penso agora mesmo de memoria, son 8 ou 9 asturianos. Pois non sei. Mais ou menos. Por aí anda. Os de Olloniego. Sí. Chegando en Olloniego, no centro de Asturias, no corazón de Asturias, máis ou menos cerca de Oviedo. Xa se coñecedes máis ou menos onde está a bifurcación, cando unha autovía vai para Oviedo e a outra vai para Gijón, pois ali no medio está Olloniego. Unha aldea, un pueblo mineiro por excelencia, e aquí chegan eses 10 fuxidos dali. Eu sempre tive a dúbida de por que chegaban aquí. E penso que, despois de moito tempo, moito ler documentación, cheguei a unha conclusión. Chegan aquí por outro fuxido que se chamaba Aladino González Viña. El xa había chegado, unha vez que cae a fronte de Asturias, consigue chegar a Sernande, e ali está refuxiado durante certo tempo. Non sabemos por qué, porque tampouco conseguín atopar a referencia de por qué, el despois retorna ao Olloniego, e ali toma contacto rapidamente, xa ve que non vai poder subsistir na súa casa e se volta a botarse ao monte. E no monte contacta con estes grupos de fuxidos que ali seguían resistindo. Chegan a Sernande primeiro en tren, dende Olloniego ata a Rúa en tren. Dende a Rúa ata a fronteira, eu teño dúbidas. Hai xente que di que chegan en camión e hai xente que di que chegan andando. Ou en taxi. Ou en taxi. Claro. A cuestión é que chegan. Non sabemos como, pero chegaron. E que se van a topar en Sernande? Varios grupos e varios fuxidos da zona do Bierzo e Valdeorras. Fundamentalmente unha persoa que se chamaba máis ben Claudio Pousa Marqués, alcumado o Joven. O Joven xa tiña ido varias veces a Asturias, unha vez no ano 36, outra vez no ano 37, antes de que caera a fronte, volta outra vez cara ao Bierzo, e do Bierzo sai a Sernande co seu pai, probablemente daquela unha persoa maior que non pudera valerse tanto como unha persoa de 60 anos hoxe en día. Eles se refuxian en Sernande e ali toman contacto con este primeiro grupo de asturianos. Estes grupos asturianos tiñan un obxectivo moi claro: sair do Estado, sair de Portugal, conseguir chegar ao exilio, conseguir chegar probablemente a Francia e despois a outros puntos do mundo, non? Pero non o consiguen. Xa comezan a ter moi pronto visitas dos guardiñas, comezan a ter problemas, e danse de conta que co armamento que les habían traído non van a ser capaces de alcanzar o seu obxectivo, que era Porto, o porto de Porto, e dali embarcar. Entón deciden, xunto con este Claudio Pousa, deciden retornar. El coñecía o camiño que pode pasar, unha idea, ás veces, cando pensas, dis como poden ter esa idea de vamos a regresar outra vez andando ata Asturias, coller as armas e outra vez intentar sair ao exilio. Entón comenzan a retornar, pero claro, ese retorno lles leva ao primeiro punto, que é Casallo. En Casallo faise, como nos decimos sempre no Sputnik, faise a maxia. A maxia do encontro entre estes grupos de asturianos e xa os grupos, o parte dos 9 grupos ali asentados a cabeza de un deles con Manuel Girón. Entre eso de Xares. Entre eso de Xares. Hai que dicirlo. Sí. Hai que dicirlo. Pero bueno, o retorno, nos o que temos máis ou menos o paso era chegaron a Casallo. Parte do grupo, despois de moitas vicisitudes, isto é máis ou menos un resumo dun dos libros que temos aí á venta, despois de varias vicisitudes, insisto, de algunhas baixas, de que tiveran un enfrentamento cos militares e ca Guardia Civil nunha aldea do Bierzo, parte do grupo retorna xunto co Claudio Pousa cara a Asturias. Unha pequena parte queda no Bierzo. Chegan a Asturias, consiguen chegar a Asturias.
no mes de maio do ano 40. E ali non só van a conseguir recuperar as armas que iban a buscar, senón que na segunda expedición vanse unir varios fuxidos máis. Entre eles xa os archicoñecidos Mario Guillermo Morán e César e Arcadio Ríos, os 4 irmáns, como digo, clásicos da guerrilla. E o que van a facer é voltar outra vez cara a casa, primeiro cara a Casallo e Soltadoiro e despois cara a Sernández. Entón, este segundo viaxe dun grupo de 14 persoas que saen, que cruzan prácticamente todo o que é a provincia de León, de norte a sur, vailles levar case 2 meses de recorrido a pé. Teñen varias baixas, 4 deles retornan cara a Asturias, porque ven que aquilo é imposible, pero finalmente consiguen, despois, insisto, de moito tempo, de moito sufrimento, consiguen chegar a Soltadoiro o 7 de xullo de 1940. Xa se unen outra vez o resto e toman uns días de descanso, de feito, dito por eles, uns días de tranquilidade, de reposo, nese lugar emblemático que era, aínda que nese momento aínda non había nacido como tal, pero que despois foi a Cidade da Selva, nos vales de Casallo. Entre ese xaneiro do 39 e xullo do 40, un ano e medio, máis ou menos, que había pasado con eses 9 grupos? Pois que moitos deles habían desaparecido. Habían desaparecido por mor da represión, por mor das delacións, por mor de mortes incluso de guerrilleiros que se vendían á Guardia Civil e por mor de algúns que se presentan. Vou poñer un exemplo solamente destes grupos que van desaparecendo, que foi o grupo do Córdoba. O grupo do Córdoba é moi emblemático por varias cousas. Primeiro, porque forma parte del boa parte da Corporación Municipal Republicana, da última Corporación Municipal Republicana do Concello, está no monte, forma parte dese grupo. Boa parte deles entréganse, insisto, no das comiñas, nas novas autoridades. No ano 39, algúns deles son fusilados e contan ca triste honra de ser os 2 únicos galeguistas asasinados na provincia de Ourense. Son 2 destes membros do grupo do Córgomo, tamén formaban parte da Corporación Municipal. Que acontece co resto dos grupos? Os restos dos grupos, é dicir, esa xente que non se entregara, que non había caído baixo as armas. Ao final, todos eses restos dos grupos vanse concentrar todos eles en Casallo, nestes vales que temos traballado. É cando comeza o que eu, entre moitos interrogantes, o que a historiografía normalmente coñece como o segundo viaxe a Portugal, pero realmente non é o segundo, é un máis de tantos que fixeron. Dende Casallo saen 27 guerrilleiros o 27 de xullo do ano 40. Isto foi un exercicio, eu penso que o que máis tempo me levou da tese foi conseguir cadrar os nomes e conseguir cadrar como se van dividindo e como se van artellando. E que, a outra vez que presentei toda esta parte, un compañeiro que foi Xurxo dicía que parecen os grupos do Mundial, non? Porque son o grupo A, o grupo B. Bueno, espero non aburriros moito e que máis ou menos queden as cousas claras. É moi complexo, moi complexo. Moito. Eu teño, bueno, é un Word que debe ter 10 páxinas soamente cos nomes e cas posibilidades que, bueno, é un caos. Como dicía, saen 27 persoas saen de Casallo, un par de días despois chegan a Sernández, na zona dos Callostros, que é río abaixo, e se xuntan con varios máis que estaban aínda ali. En total, o grupo que teño contabilizado eran 33 persoas. Ese grupo, moi a grandes rasgos, vais a dividir en 4 grupos. O primeiro grupo, que é o grupo A, non sei se máis ou menos o vedes. Teño flechas con cores, bueno, espero que se vexa máis ou menos ben. Como dicía, o primeiro grupo
son 6 persoas. Saen apenas uns días despois de chegar a Sernande, grazas ao padre Firmino, do que falache hoxe, porque o padre Firmino os avisa de que están preparando unha gran redada para descubrilos e matalos probablemente a todos eles ali. E con esas novas, un primeiro grupo sae cara a Viñais. En Viñais aluga un taxi que os leve cara a Porto, porque tiñan a rede da fronteira, digamos, conseguían chegar a Porto, en Porto embarcarse con documentación falsa e sair cara fora. O resultado foi que a saída de Viñais tiveron un enfrentamento, non sei se foi Capide ou cos guardiñas. Coa PIDE, de feito morre o máximo dirigente da PIDE dese momento. Hai entre os guerrilleiros un morto e un detido. Dos 6, os 4 que nos restan regresan cara aos Callostros. Entre eses 4, porque local, está un guerrilleiro coñecido aquí, de Tameirón, Eduardo Pérez Vega, Tameirón, que participa en estas tentativas neste primeiro grupo. Se nos poñemos a falar despois dos nomes, bueno, é tremendo. Como decía, o grupo B, o segundo grupo, son 5, e saen cara ao sur, cara a Torre de Donachán. Son perseguidos e case son capturados nese momento, porque un deles, que era Silvestre López Moral, un home de Lago de Carucedo, tiña ali un contacto e probablemente o contacto os vendera e teñen que outra vez retornar. É unha moza, sí, é a filla do contacto. Como digo, logran sair, pero no retorno cara a Sernande, moi preto de Sernande, van a ser sorprendidos, un deles vai ser detido e os outros 4 retornan a Sernande despois dun tiroteo, un deles queda mal ferido, bueno, despois de moitas vicisitudes outra vez, estes 4 consiguen chegar a Sernande, pero en Sernande van a quedar aillados dende o mes de setembro do ano 40 ata o mes de abril do ano 41. Quedan aillados porque os outros 2 grupos xa se tiñan movido da zona. O terceiro grupo, o máis numeroso, o grupo C, forman 13 persoas. Desas 13 persoas imos a falar especialmente de unha, porque tamén é unha desas persoas clave no proceso de formación da federación, aínda que eu non o tiña moi claro ata que estaba xa redactando a tese. Esa persoa é Víctor García, o acumado como brasileño, non? Tamén noutro tempo chamado Estanillo. O Víctor García non chega a Sernande porque sí, nin está ali porque sí. El chega cunha misión dende a Internacional Comunista, chega a zona de Castro Laboreiro, co obxectivo de sacar de ali a un diputado vasco, que era Leandro Carro, e sacalo ao exilio. Chega a Castro Laboreiro e máis ou menos toman contacto con el, pero van a tomar rapidamente contacto ca zona de Lisboa. En Lisboa van a organizar o que foi o primeiro Partido Comunista na clandestinidade en toda a Península Ibérica. Naceu grazas, entre outras persoas, a Víctor García en Lisboa nestes momentos. Por que acaba chegando a Sernande? Pois a miña hipótese é porque el viña tamén ca información que lle habían dado o Partido Comunista Ramiro Losada en xaneiro do ano 39. Ramiro Losada, entre outras cousas, facilítalle o nome da persoa con quen teñen que contactar en Sernande para contactar cos fuxidos, non? Entón, non é casualidade que Víctor García chegue a Sernande. O que penso que sí, que moi probablemente foi unha casualidade, foi que chegara no mesmo momento que chegaron os 27, os 27 de Casallo, non? Penso que iso sí foi máis ou menos unha casualidade, pero chegou. Entón, o grupo de 13, con Víctor García a cabeza, o que van facer é sair da zona e chegar á zona de Castro Laboreiro, porque ele xa había estado ali, xa tiña contactos cos fuxidos que estaban nesa zona,
e vanse asentar ali durante un certo tempo. Van ter algunhas baixas, como o de Claudio Pousa, do que xa faláramos, outro guerrilleiro asturiano, pero un grupo deles, dende Castro Laboreiro, vai conseguir asentarse en Porto, a través de diversos enlaces. Al menos eu teño documentados que son 5 os que están no Porto e outros 2 en Lisboa, traballando directamente no aparello do Partido Comunista en Lisboa, no aparato de propaganda en Lisboa, onde van a ser despois detidos. En marzo do ano 41 son localizados en Porto, este grupo, despois dun tiroteo, van a ser, 3 deles van a ser detidos. O día seguinte son detidos os 2 de Lisboa e cae automáticamente todo o aparello do Partido Comunista de España asentado en Lisboa, en Porto, vai caer automáticamente nos días seguintes. Van a ser moi poucas persoas as que consigan sair desa caída, pero unha delas vai ser Víctor García García. E Víctor García García acaba despois por chegar á zona de Silleda, nas minas de San Fix, tempo despois, e dende ali montar outra cousa, que non imos entrar tampouco. Como digo, consiguen chegar a Porto e despois de todo ese proceso, o resto dos que estaban asentados en Porto retornan outra vez a Sernande e na primavera do ano 41 cando toman contacto con estes que habían quedado aillados e uns días despois saen outra vez cara a Casallo. E o cuarto grupo que nos queda foi o que menos tempo nesta ocasión estivo en Portugal, porque xa poucos días despois o grupo no que estaban Manuel Girón, o que estaba o Gafas e o que estaban varios máis, consiguen o que van facer é, vendo o panorama que se lles presenta, retornar outra vez ao lugar máis seguro que tiñan nese momento, que eran os vales de Casallo. E xa nese mesmo mes de setembro, agosto-setembro do ano 40, retornan outra vez cara a Casallo. Entón, todos eses grupos, como digo, todas esas confluencias de diferentes grupos que van caindo no 39, no 40, que saen de Sernande, que retornan, vanse concentrar nese punto estratégico, nese punto fundamental, que tampouco é unha casualidade que foran ali, non? Xa dentro do ano 36, nos vales de Casallo, temos documentados moitos grupos, non só de xente da zona, de oriundos do propio pueblo de Casallo, senón tamén de Corzos, de Xares e de todo, prácticamente todo o Concello da Veiga. Temos moi ben documentados que xa están ali dende o mesmo verán do ano 36. O Aguirre. O Aguirre, efectivamente. Por eso, por aí iba o asunto. Bueno, entón, que vai ocurrir? Que dese fracaso, porque realmente o intento de saída cara ao exilio foi un fracaso rotundo, tiveron varias baixas, tiveron varios detidos, cousa que nunca máis volveu a acontecer cando xa falamos da Federación. Nunca máis tiveron tantas baixas, nin tantos detidos como nese momento cando tentan sair cara ao exilio. Bueno, sair o capítulo da tese lle chamo sair o exilio dende o exilio, non? Porque xa están no exilio, supostamente, están fora do Estado, pero queren sair máis ainda. Dese fracaso vai nacer no mes de maio do ano 41 a primeira organización da que falaba Dionisio antes en Sernande. A primeira organización de resistencia que existiu en todo o Estado foi a chamada nese primeiro momento como Federación de Guerrillas Populares, a que despois todo o mundo coñece como Federación de Guerrillas de León, Galicia. Perdón. Sempre se falou de que a Federación nacera en Ferradillo, no mes de abril do ano 42, de feito hai quen incluso fala do día 24 de abril de 1942, non sei moi ben de onde sacou a referencia, pero eu o que teño moi claro, o que máis ou menos demostra toda a documentación, é que foi no mes de maio, case un ano antes, cando se forma oficialmente esta primeira organización. E non é unha cousa baladí, digamos, non é
unha tontería que fixeran un ano antes ou un ano despois. Por qué? Porque no mes de maio do 41 a información que lles chega aos guerrilleiros lles chega a través dos contactos co PC, a través dos contactos con Víctor García. Os contactos que vai a traer Víctor García van levar a un periodista dun periódico en México vencellado ao Partido Comunista como foi España Popular, e vai chegar aos vales de Casallo e vai estar vivindo cos guerrilleiros durante un certo tempo. Despois non sabemos nin como chegou nin como saiu, pero sabemos que estivo ali. Este periodista penso que foi o que trouxo información. E trouxe unha información moi importante, que para min é a que fai a gran diferencia. Foron as declaracións dun xeneral do exército republicano que falaba dende Nova York de que había que organizar a guerrilla, de que había que organizar a resistencia. E xusto nese mesmo momento é cando está este home, xusto nese momento non, tempo despois é cando chega este periodista aquí do mesmo periódico e coa mesma información. E pouco tempo despois organízase a guerrilla. E se organiza aquí no mesmo momento que se está a organizar en Francia, que se está a organizar en Bélxica, que se está a organizar en Austria, en tantos outros países invadidos polos nazis e polos fascistas. Entón, como dicía, nace no mes de maio do ano 41, esa Federación de Guerrillas de León, Galicia, e nace cunha serie de bases, con unha serie de feitos que eu considero que son moi claves para comprender todo isto. Do primeiro que nace é do regreso dese cuarto grupo, do grupo D, e a unión o que en Casallo se coñecía como o grupo de Os Boleses, que é toda esta xente de Xares, de Corzos, etc., que habían permanecido na zona nos vales de Casallo. Eu, concretamente, penso que no val das Morteiras e nos Chozos que temos traballado ali nas Morteiras. Vanse a sentar algo tan inexplicable como que unha guerrilla se asente no espazo, en un lugar concreto. Vanse a sentar neses vales de Casallo e aí, neste momento tamén, porque van a ir intrínsecamente unidas, vai ser o momento no que nace oficialmente a Ciudad de la Selva, neste momento de retorno do fracaso do exilio. Nace a Ciudad de la Selva e, como digo, o principio e o final da Federación de Guerrillas de León, Galicia e o seu desenvolvemento no tempo só podémolo comprender co seu espazo, e o espazo foi este, foron os chozos da Ciudad de la Selva nos vales de Casallo. Outro punto clave é que varios fuxidos máis da zona siguen movéndose e siguen adoptando contactos con outros fuxidos de todas estas partes, de toda a zona do Bierzo, de toda a zona de Valdeorras, e neste momento os números de xente que forma parte dos grupos vais incrementar notablemente. Outro punto, o retorno destes últimos guerrilleiros do exilio, digamos, destes últimos guerrilleiros que na primavera do ano 41 van a retornar outra vez cara aos vales de Casallo, co cal o número sigue incrementándose. E poucos días despois, no mes de maio, a miña hipótese é que moi probablemente, coñecendo o simbolismo que eles lle daban o lugar, esta reunión fora o 1 de maio de 1941, pero tampouco teño nada para aseverarlo. Pero nesa reunión fundacional é cando si realmente nace a primeira organización de guerrillas, como foi a Federación de Guerrillas Populares. Esa guerrilla vai se crear con ese epicentro de Casallo, pero xa vai a estar moi estructurada, moi... Perdón, me saltou aquí unha cousa, un momentiño. Como dicía, moi estructurada. E moi estructurada... Vai agora. Moi estructurada militarmente. O que van a facer van a ser varios grupos, 7 grupos en total, e unha
pequena dirección, o que eles chamaronlle nese momento a dirección ambulante, da que formaban parte dous guerrilleiros. Probablemente, nese momento, os dous guerrilleiros con máis influencia sobre o resto, como eran Gafas, no caso dos asturianos, e Manuel Girón, no caso dos galegos e bercianos. Eses 7 grupos van a ter xa tamén os seus mandos concretos, e aséntanse en espazos concretos, teñen zonas de actuación propias cada un deles, non? Pero sempre, insisto, con ese epicentro de Casallo. Siguen ampliando os contactos, siguen crecendo os números dos grupos, e de feito, moi pouco tempo despois, antes da reunión de Ferradillo, o que van a facer é integrar outros 2 grupos máis dentro desta primeira organización. Un deles o do Pinche, o de Mario Rodríguez Lambull. Tempo despois cortouse a comunicación, pero xa formou parte neste primeiro momento desa organización. Estaban Tribes. Como digo, grupos... A Federación de Guerrillas Populares vai ter tamén varias cousas moi importantes en canto ao nivel historiográfico e o contexto co que temos que comparala co resto de Europa e da Europa antifascista, que nese mesmo momento está exactamente no mesmo punto no que estamos a falar aquí no noroeste. Un deses feitos clave foi ese que vedes na pantalla. Ese afirma, o final da firma, digamos, do que foron os primeiros regulamentos da guerrilla aprobados e autoimpostos polos propios guerrilleiros en todo o Estado. Ese primeiro regulamento asínase pola dirección ambulante, que vedes aí, Manuel Girón e Gafas, e polos jefes dos 7 grupos que formaban parte da Federación. Ten 2 principios básicos que para min dan a entender o que foi, forman parte dun paso máis ou dun proceso máis de loita antifascista en toda Europa, non? E que non é únicamente unha cousa nin do Estado español nin de Galicia, senón que é un proceso moito máis global e moito máis complexo do que ata o de agora penso que tiñamos analizado, non? Eses 2 principios son a unidade por enriba de todo, unidade antifascista, seguindo un pouco o exemplo, al menos da parte do exército republicano na que eles combateron, que foi o Frente Norte, aínda non estaban aínda non viviron todos os problemas que acarreou despois a retaguardia republicana. Eles vivían nun momento de unidade antifascista, como digo, por enriba de todo. Tamén a unidade militar é outra cousa moi importante, que é a unidade económica. Reducir as accións co obxectivo de sobrevivir, de subsistir, de manterse, de ver, de estar a expectativa do que vai acontecer. De ser, se cadra, a vanguardia dun futuro exército que invadira e que eles puderan axudarlle a reconquistar militarmente o Estado. E tamén a disciplina. É tan forte ou tan impactante esta cuestión da disciplina que eles mesmos, tanto a militar como a ideolóxica como a social, van a fomentar o respeto pola xente que lles daba de comer, polo seu sustento, digamos. Bueno, non vou entrar moito máis nesto porque me derivaría xa moito máis. E así chegamos ao fito fundacional que foi Ferradillo no mes de abril do ano 42. Ese congreso fundacional foi o primeiro congreso, pero, como decíamos, a organización xa viña creada de un ano antes, e moi asentada, digamos. Nese momento, probablemente, o que fixera foi, con outros grupos xa chegados neste momento da zona dos Ancares, tanto da parte de Lugo como da parte do Bierzo, asentar definitivamente esa organización, asentar as estructuras e continuar, digamos, vendo que estaban na liña correcta de organización. Esa federación, na que xa non vou entrar, o prometo, esa federación vai crecer moitísimo, sobre todo ata o ano 44, non? Por falar só de algúns pequenos aspectos,
vai editar o primeiro periódico, o primeiro xornal que se vai editar con ese nome en todo o Estado, como foi El Guerrillero, editado en Santalla, despois en Carucedo, despois na parte de Lugo. Vai a ir creando as diferentes agrupacións que, inda que sempre se dixo que foi o modelo que despois inspirou as agrupacións guerrilleiras do resto do Estado, non foi tal, máis ben foi a influencia dos contactos que van a manter a que provocou, digamos, que a Federación se artellaran diferentes agrupacións. A primeira correspondente á provincia de León, ainda que me doa no corazón decir provincia de León, pero é o que hai. A provincia de León, como digo, a segunda na provincia de Ourense e a terceira nas provincias de Lugo e A Coruña. Vai seguir crecendo, como digo, exponencialmente ata que chegamos a esta casa. Porque nesta casa, isto está moi cerca de Ponferrada, é un pueblo que prácticamente xa poderíamos chamarlle barrio da ciudad, en Columbrianos no mes de maio do ano 45, nunha entreplanta, nun falso teitume desta casa que vedes, descubriron a 3 guerrilleiros, os mataron a 5 enlaces, e a raíz deste momento vai comezar a caer paso a paso toda a organización que a Federación tiña tanto na provincia de León como despois chegou a Valdeorras e rematou en xullo do ano 46 ca conquista, agora sí, a conquista militar por parte do exército franquista da Cidade da Selva nese mes de xullo do 46. Ainda que vexades agora que pon xa moitas gracias, quero rematar con outra cousa. Como dicía, foi a miña primeira vez en Sernande, estaba moi emocionado, estive revisando cousas e dándolle voltas á cabeza durante bastante tempo, e me lembrei que dende fai varios anos teño unha cousa que xa poderíamos considerala case como un incunable. Non sei se alguén coñece ou máis ou menos coñece os libros de Carlos Reigosa. A min personalmente abríronme todo este mundo, non foi o primeiro que eu leín, foi a Carlos Reigosa. Carlos Reigosa fixo no ano 90, 91, máis ou menos 92, un libro maravilloso que vos recomendo que se non o lichedes o leades porque é unha delicia, que se chamouse na súa primeira edición El regreso de los maquis, agora xa hai edición en galego que é O regreso dos maquis, e foi un viaxe que el fixo no ano 86 con 3 guerrilleiros que foron o Gafas, 3 guerrilleiros asturianos, non? O Gafas, César Ríos e Mario Morán, fixo unha viaxe grabando e rodando un documental que despois Televisión Española emitiu dentro dun programa que seguramente alguén se acorde del, se chamaba Vivir cada día. Dentro dese programa saían non sei se era cada 15 días, unha cousa así, pequenos documentales, e un deses foi o chamado 3 octubres, que era a viaxe que Reigosa fixo con estes 3 guerrilleiros por todas as zonas por onde eles habían estado. Quedouse un pouco corto porque non foron a Casallo, pero bueno, viñeron a Sernande. Entón, saquei o corte porque este corte para min tamén é moi ilustrativo. É moi ilustrativo doutra parte que non a faláramos. Porque nós temos falado agora dos guerrilleiros, da xente que estaba no monte, da organización, pero para que esta xente estivera no monte, tiñan que contar e contaban cunha base de apoio fundamental. E son os seus enlaces, as súas enlaces. A xente que máis padeceu o conflicto da guerrilla, a continuación da guerra civil, foron a xente das aldeas. Na maior parte campesinos e campesinas que vivían do seu traballo, que apenas tiñan eles para alimentar as súas familias e que sostuveron a toda esta xente cunha xenerosidade e cunha capacidade que eu agora, despois é unha valentía. Eu despois da comida que tivemos hoxe en Sernande entendo que acabaran ali. Como digo, vou poñer un corte que son 2 minutos nada máis para que vexades o espírito desta xente, a conciencia desta xente anos despois de que todo isto acontecera.
Tienes que poner ahí grande. Tienes que poner Hay que levarla. Sí. Sí, é que hai que volver a conectarlo. Sí. Cosas do directo. Cuando pasa tempo sin Se actividad, desconecta. desconecta, muy aferrador. Voy a aprovechar. Sí. Bueno, no pasa nada. Sí. No. Ahora sí. Después de 45 años, aquí estamos de vuelta a hacernos compañía. Eu tinha mais ou menos 10 anos, quando por isso pouco me posso ocupar, mas já não posso. Más feliz no ha podido venir, porque tuvo un problema en la frontera. Ha sido un problema de pasaporte. Problema do pasaporte nestas alturas. Bueno, eso no tiene importancia, es la cuestión de administración. Le mandan muchos recuerdos y abrazos. ¿Cuántos vinos de España vinieron en aquella época por ahí? Eu, há quase 30 anos aqui. Um tempo passei aqui tantas calamidades, pessoas, tanta boa gente, fugindo à morte. E escravizados, e até escravizados do piloto, sujeitados, os jovens dos anos passados a sujeitados. A sujeitados à cadeia, a sofrer por eles, por coitadinhos, eles não faziam mal a ninguém, eles não roubavam, enfim, eles não mataram, eles não fizeram coisa nenhuma ruim, mas não mataram para seguir. Eles tinham que, de alguma maneira, virar, a ver se resgatavam a vida, coisa antes de nós. Desta maneira, eles andarem por aqui e por ali. ¿Cómo les ayudaban ustedes? Com comida, com que a gente podia, comida, bebida, com o que eles precisavam. A gente não ajudava tanto como eles precisavam, pobrinhos. Agora vamos tomar alguma coisa para andar. Bueno, muchas gracias. Tenemos que salir que ir a la frontera, que el amigo nos está esperando allá. Tenemos más de personas por ahí. Bueno, lo que queríamos era verlos y que vean que estamos vivos. Y darles muchas gracias por la ayuda que nos han hecho en aquellos tiempos. Bueno, quinto non vai a ser que cantedes, Pois agora sí. Moitísimas gracias.